wanted it a little bit more, but it's a chore for you to give. Where have you been? Do you know if you're coming back? We were too close to the stars. I never knew somebody like you, somebody falling just this hard. I'd rather lose somebody than you, somebody. Maybe it's a blessing in disguise. I said myself. I see my reflection in your eyes. I know you're sick, hoping you fix whatever's broken. Ignorant bliss in a few sips might be the potion. I tried to put it out for you to get. Coulda, shoulda, but you never did. Wish you wanted it a little bit more, but it's a chore for you to give. Where have you been? Do you know if you're coming back? We were too close to the stars. I never knew somebody like. Ben, primeiro de nada quero vos dar as grazas por vir, porque a verdade é que estades todos. E vou vos pedir que apaguedes os teléfonos móviles, porque senón logo durante toda a reunión estarán a soar e formarás un batifondo. Ben, preguntaredesvos por que vos convoquei así de maneira tan inesperada. Veredes, é por un asunto bastante grave. Como xa sabedes, sempre creamos un fondo común para o material escolar, onde todos achegades 40 euros máis ou menos e eu vou tirando dese diñeiro para que fai falta na clase. Lápis, cartolinas, cadernos, en fin, que todo sai dai. Ese diñeiro gárdase nunha conta bancaria e os titulares sempre son voluntarios, mais este ano ofrecenos en Marta e Xoán, os papás de Laura. Pois ben, hai unhas 3 semanas máis ou menos chamei a Marta, a má de Laura, para lle pedir que sacase diñeiro da conta para a festa de final de curso. Ela presentouse aquí abraiada. Non había diñeiro na conta e non podía entender como desaparecera. Trouxe uns extractos dos movementos da conta da clase, vouvolos pasar para que poidades velos. Como vedes, hai unha extracción de 700 euros do día 5 de novembro feita personalmente na sucursal, porque esta conta non ten tarxeta. Marta e Xoán, o seu marido, o papá de Laura, son os únicos que ten asignatura na conta. Cando chamei a Marta, contoume que nesas datas ela estaba a visitar o seu pai, que está nunha residencia en Navarra. E díxome que podía contactar con Xoán para ter unha xuntanza en privado e solucionar o problema, pero foime imposible atopar. Estiveno chamando, puxenlle mensaxes, deixenlle mails, está ilocalizable. Así que o que se me ocorreu é reunirvos a todos e a todas para pôr o asunto nas vosas mans, para que estedes un pouco informados e, pois, así. Hola, ¿qué tal? Perdón por la demora. Hola. Vaya, viñeses todos. Entón, Icía, ¿qué tal? Entón, Xoán, A ver, onde sento? non fai falta que sentes.
Mira, aquí mesmo, xa. Pero vaya, que serios estades todos. Que foi? Iso tes lo que contar ti. Perdón? Xoan, estivo te chamando. Polo menos estaría ben que nos eras unha explicadeira, non crees? Pois... é que non me consta ter chamadas perdidas túas. Bueno, tamén é verdade que acabo de mercar un iPhone 14 e aínda non me apaño ben. Mais, en calquera caso, unha explicación de que? Xa sabes de que se trata. Pois penso que non. Do diñeiro. Trátase do diñeiro. Que diñeiro? Non entendo. O diñeiro de todos, 700 euros. O que? Como? O diñeiro que falta da conta común da vosa clase. Desculpa, pero é que non sei de que me falas. Non sei de que me está a falar. Recoñece que colliches o diñeiro. Eu non collei ningún diñeiro. Alguén o colleu, a túa muller non foi, e a min non se pasar pola cabeza que foses ti, co tren de vida que me levas. Pero que non hai máis opcións. Estás a acusarme. É unha acusación moi grave, non crees? O que é moi grave é que quedes co diñeiro de todos. E dalle, que eu non quedei con ningún diñeiro. Por favor, podes dar algúns dos extractos? Gracias. Este é o extracto dos movimentos da conta da clase. A ver, imos ver. Vamos a agardar, Xoan. Ten que haber un erro. Que clase de erro? Pois, non sei, un erro do banco. Do banco. A ver, que todos sabemos que os bancos cometen erros. Moitas veces. Ata pode que non sexa un erro. Quedan con noso diñeiro e logo pagámoslo todos. Si, Xoan, veña xa. Así que hai que falar co banco. Se queres, ocúpome eu. Xa falei co banco. Eles deronme ese extracto. Alguén que só pode ser ti sacou o diñeiro da conta, recoñéceo e todo será máis doado. Como que todo será máis doado? Pois podes evitar que isto chegue máis longe. Estás a acusarme. Non, estou a advertirte. Quero que solucionemos aquí isto entre todos e todas. E se non? Pois se non, isto terá consecuencias para ti. Consecuencias moi negativas. Pero que é isto? A Inquisición traesme aquí enganado, porque eu non tiña ningunha orde do día nin nada polo estilo. E sometesme a un xuizo sumarísimo diante dos pais dos compañeiros da miña filla. Isto non é xuizo, pero se queres podemos chamar a policía e pôr o asunto nas súas mans. Que? A policía? Veña, home, isto é puro fascismo. Eu voume daqui. Non te podes ir ata que digas a verdade. Isto é ridículo. Asume a túa responsabilidade. Pero aquí ninguén lle vai dicir nada. Parece vos normal o que está a facer esta señorita. Esta señorita chamase Icía. Ah, sí, claro. Icía, a do bo rolliño, a pacifista ecoloxista, a de a escola somos todos. Non sigas por aí, Xoan. A que abras fiestras en pleno xaneiro para que os nenos respiren a natureza e a verden as aves. Son os meus métodos e funcionan. Métodos? Veña xa, grazas aos teus métodos, vaya broncopulmonía que colleu Lauriña en verno pasado. Que os nenos non teñen a culpa de que ti sesas unha amargada e que ninguén te atune. Xoan, non sigas por aí, isto non é persoal. Ah, non é persoal. Pois eu penso que me acusas a min de xeito persoal e individual. É que és culpable. E se non dilles a todos estes señores quen o é, onde foron parar os 700 euros. Un momento. Ti tes sinatura da conta. Que? Que se pode sacar diñeiro. Isto é o colmo, xa. Pode sacar diñeiro sí ou non? Claro que non. E non che consinto que insinúes que eu poida ter algo que ver. Vale. Hai que ver como se pone. Agardo que non saques ese xenio dos nenos. Sí, policía? Son Icía González, profesora de tercero de infantil no Colexio Ribeira. Quero denunciar... Pero, que faz? Estás a chamar a policía? Que volvemo o teléfono. Pero, non fagas a imbécil. Non uses esa linguaxe. Eu falo como me sae dos... Non no meu colexio. Veña xa, este non é o teu colexio. E ti es unha simple empregada. Fora. Fora, non temos nada máis que falar. Fora. E que vas facer se me vou? Volver chamar a policía. E que lle vas contar?
Que son o home do saco, que como os nenos cruz. Non, só que levaches 700 euros que non son teus. E coidas que me van pechar no carcere por iso? Ou sexa, que os levaches. Eu non dixen iso. Digo eu, leváchelos. Iso os devolvo? Leváchelos. E levounos. Pero, como fuches capaz de roubarlle a todos os nenos, a túa propia filla? Bueno, a ver, non exageremos. Eu non roubei nada, En todo caso, xa sabedes, collín o diñeiro prestado. Prestado. Sí, para devolvelo en canto puidese. Xoan, sacaches o diñeiro o día 5 de novembro. Estamos en maio. Cando pensabas devolvelo? Un ano destes. En canto puidese, Icía, en canto puidese. É que se me complicou a cousa e agora mesmo estou espido. Pero vaya, todos sabedes do que vos estou a falar. Todo o mundo sabe o que é pasar por unha crise. Sí, pero a ninguén se lle ocorre roubar o diñeiro da escola dos seus fillos. Pero que eu non roubei nada, merda! Sentacos, Xoan! Leria! Sei que o precisaba, Leria! E de súpeto, que estaba ali e pensei que non vai notar. Total, así lle vou devolver. Pero a cousa fouse enleando, pero non pensaba quedar cos cartos. Iso xuro, foi só a ocasión. Fixéramos unha reforma na casa. Cambiáramos a cociña. Unha cociña preciosa, nada de Ikea. Coa súa cimeira de silestone e todo. E ao rematar, Marta dime que hai que cambiar a lavadora, que a que temos non pega coa cociña nova. Que vi unha oferta en internet dunha lavadora de 1000 euros que non la deixan a 700 por non sei que fallo na chapa. Ou sexa, fixeches isto por unha lavadora. Bueno, unha lavadora secadora, Unha bicoca, dicía Marta. Pero pídovos perdón a todos. Non o volverei facer de verdade. Pídovos por favor que me entendades. Eu agora non podo devolvero. Agora mesmo non o teño. Pídovos por favor que non lle digades nada a miña muller. Quedou no paro xusto despois. Foi rematar a obra e torceuse todo. A miña muller o paro. Eu que cada vez vendo menos. Non lle diredes, non. Ti sei que és amiga súa. Pídoche por favor que non lle digas. Suplícocho. Axúdame, Icía, axúdame. A ver, Xoan. Escoita. Estou segura que ningún destes pais está disposto a facerche un dano irreparable. Así que o que se me ocorre é que poda adiantar o diñeiro para a festa de final de curso, que serían uns 200 euros máis ou menos, e Xoan, en canto poida, que devolva o diñeiro. Se a todos e a todas me parece ben. Non. O certo é que a mí non me parece ben. Non me parece nin xusto nin ético. O da ética imos deixalo. A ver, podo falar? Agora son unha cousa. Sí, claro. Eu quixera facervos unha proposta e a ver que vos parece. Con todos os que estamos aquí, a pouco que poñamos, pois non sei, 5 ou 6 euros por familia, xa xuntamos os 200 e así os nosos fillos non quedan sen festa. Eu xuro que os devolvo. Nun mes e medio, 2 meses como moito. Xoan, déxate de xuramentos, sí? A ver, é que temos que resolver isto xa. Así que, se vos parece, imos votar. Os que estean de acordo de por eses 5 ou 6 euros e Xoan en canto poida que devolva o diñeiro, que levanten a mão. Pola contra, porque non queren volver a por diñeiro e lles parece injusto que isto quede impune, que levanten a mão. Hai que saber perder, Xoan. Terás que te afrontar as consecuencias dos teus actos. Penso sacar a miña filla deste colegio de merda. Gracias a todos por vir. A esperanza rematou.
Bos días, son o profesor Martiño e acompáñame a profesora Catarina. Vimos falarlles da estupidez humana. A expresión estupidez humana é redundante. Con moi poucas excepcións, o ser humano é o único capaz de ser estúpido en toda a regra. Aí teñen os vosos enderezos de correo electrónico por se queren facernos algunha conferencia no futuro. Para entender a estupidez guiaremos por ese autor cuso nome podes ler. Ollo, cuidado cosa moral, porque non se pronuncia como se escribe. Dice así, Carlo María Cipolla. O profesor Carlo María Cipolla escribiu en 1988 un breve ensaio que podes atopar facilmente en internet, titulado As leis fundamentais da estupidez humana. Cipolla foi un profesor de Historia Económica, formado na Universidade de Pavía, pero de gran nome na London School of Economics, ou Universidade de Berkeley, en California, por citar só dos lugares. Escribiu egrexos tratados, pero tamén ese ensaio sobre a estupidez, que foi en realidade un divertimento, unha obra escrita medio en broma para rirse cos seus amigos, pero que contén profundas verdades. Efectivamente, as leis fundamentais da estupidez humana non explica a estupidez. A estupidez é algo completamente inexplicable, como el mesmo recoñeceu. Pero este pequeno tratado é unha contribución fundamental para entender, polo menos descriptivamente, en que consiste. Fixádevos no comportamento dese pai que queda co diñeiro da súa filla e dos nenos da clase. Todos intuímos que ese hicho é parvo, pero non sabemos como darlle forma a esa intuición. O ensaio de Cipolla é o mellor texto para axudarnos a entendelo. O profesor italiano consideraba a vida como un intercambio económico, é dicir, cando eu realizo unha acción, podo gañar ou perder con ela. Pero dado que a miña acción sempre recaerá sobre outro, o outro tamén poderá gañar ou perder. Polo tanto, as accións que eu realizo cada día poden clasificarse nestes 4 cuadrantes. O caso máis raro, hai que recoñecelo, dase cando eu gaño e tamén gaña outra persoa. Nestes casos excepcionais, compórtome como unha persoa intelixente. Son intelixente cando, ao prender a miña acción, todos saímos gañando con ela. Outro caso, vou pola rúa e se me paso un bello amigo que me pide 30.000 euros para pagar un custoso tratamento médico. Como supoño que o meu amigo dolle diñeiro sen facer máis preguntas, pero el utilizao para pagar unhas luxosas vacacións. Que pasou aí? O que pasou é que, coa miña acción, fixen gañar o meu amigo. Eu saín perdendo. Podería parecer que son un parvo, pero Cipolla atopa unha palabra máis precisa para designalo. Neste caso, comporteime como un incauto. Outra situación. Agora vou pola rúa e vexo a unha nena tomando unha gran bolsa de lametadas. Sen decir un chío, quítollas e, como as eu todas, diante dela, deixando a batida. Con esta acción provoquei unha perda no outro, pero eu saín gañando. Segundo Cipolla, este é o comportamento do malvado. Ata agora vimos esquematicamente en que consiste o comportamento inteligente, o incauto e o malvado. Vexo que non estáis tomando apuntamentos. Toma de nota, que agora ven o que entra no exame. Cando coa miña acción consigo que outro perda e eu non obteño ningún beneficio a cambio e mesmo saio tamén perdendo, ese é o cuadrante da estupidez. E temos así completo o círculo máxico de Cipolla. E xa podemos enunciar a súa primeira lei. Unha persoa estúpida é aquela que causa un dano a outra sen obter ao mesmo tempo un beneficio para sí. Ese pai que queda co diñeiro dos nenos pudo mercar unha lavadora. Iso é verdade. A cotíos estúpidos están cegados por eses vans e aparentes beneficios, pero o que non conseguen é anticipar os catastróficos prexuicios provocados a sí mesmos e ás persoas. O dano provocado á súa muller, á súa filla, aos nenos da clase, e o dano provocado a sí mesmo que acaba de condenar a un desacrédito xa irreparable. Onde está? Teñen en observación. En observación? Observación de que? Non sei, non mo explicaron moi ben. Pero non lle pasou nada, non? Non. Tivo un episodio de desorientación. Atopou na Garda Civil camiñando pola beiravía da autoestrada.
Pero aparte diso está ben. Anda, senta e cóntoche. Non que teño que marchar. Teño que recoller os nenos, estar polo traballo. Salo, 5 minutos. Oes, xa estás aquí. Logo chamote e contas. Leria, salo. De verdade teño que quedar. Non me vas deixar soa. Veña, quedo. Podes facer unha chamada? Podes. Gratas, moitas gratas. Hola, Joan. Que non chegou o partido de padre. Que non. Unha verdade importante. Un asunto familiar. Ti, unha xuntanza de pais. Veña xa. Bueno, agora estou ocupado. Logo xa me te conto. Aquí non se pode. Apago... Eu teño en vibración. Vale, poña a vibrar. A ver, que foi? Saí co coche. E como ten o costume de levar o depósito sempre escaso, quedou sen gasolina. Deixou o coche tirado e marchou. Que deixou a coche tirada na autovía, marchou andando para outra estrada. Pois sí. Pero por que collemos má coche? Por que non te chama a ti? Home, tampouco son o seu taxista. Ten potencia da bondo. Para que o saibas, teño traballo. E vou ter máis. O caso é que mamá puxo a andar. Non sei se buscaba unha gasolineira ou que, pero perdeuse. Como chegou ata aquí? Atopouna a Garda Civil cruzando a ponte. Como non se lembraba do nome da súa rúa e vírona moi perdida, trouxeron ata aquí. Ademais tiña un croque na cabeza enorme. Como un croque? Outro día broncouse coa porta do coche. Quedara serie bloqueada despois de bater contra unha farola. Tirou forte da porta e deu con ela na testa. Como que se decutrou na farola? Dase todo o tempo. Cos bordos, cos cornos do parque do súper, por non che falar das multas por aparcar nos vaos, en carga e descarga, nos parques de persoa con discapacidade. Se ata me quitaron puntos a min pola súa culpa. Pero que mamá non pode coller o coche. Calqueira día, mátase. O peor ainda, mata a alguén. Que ali sí que nos metemos nunha boa. Ben o sei, pero xa sabes o teimosa que é. Para ela, o seu coche é sagrado. Hai que quitarlo. Xa, iso vou dicir, pero como? Delante de choque, de aí. Que? Provocamos un accidente controlado. Desinflamos as 4 rodas. Mamá vai coller o coche e vai levando tumbos. Vai ter un accidente. Pequeniño, pero claro efectivo. Pero colla medo que sexa a mesma que diga non quero máis coche, non lo volvo a coller. Dilo de veras. Está postos, quitamos o freno e lanzamos a costa abaixo. Oe, tienes alguna idea mellor? Non sei. O problema é que este episodio de desorientación non é o primeiro. Perdeo todo, esqueceo todo. Está se yendo a cabeza, dixo o médico. Que médico? O de aquí, o que atende a observación, dixo que está tendo un comezo de demencia. Este médico de aquí, que leva 72 horas traballando, que non acabaría ni de vir. Permites o uso de dicir que mamá ten demencia? Cando sou doutora de cabeceira nunca dixo nada. De vir nada, porque temos 50 anos. E ademais, é cubano. O caso é que esteamos alertas, que poderá ir a máis. Pero como non vai a máis? Se tenho 80 anos, o raro é que fora menos. Se da mí se non viran as cousas de cando ver. Que non, Xalo, que non. Que non que? Que non entendo o que me queres dicir. Que mamá non pode quedar soa. Mamá non está soa, ti ves pequeno dela. Eu teño que ir. Ti, onde? Por toda España, e parte de Latinoamérica, saímos unha xira. Veña xa. Pois sí, unha sustitución importante. A protagonista da respiración. De que? A respiración, unha obra de Sanzol. Sanzol, un dos mellores autores e directores do Estado. Creo que ese oco, ese silencio no que só me ollo a mí mesma, coa voz entrecortada, ansiosa, é o reflexo exacto de como me atopo. Son unha especie de náufraga na miña propia cama. Ai, Xalo! O que se estou a decir que vou estar fora 6 meses. Ah, moi ben. E que pensas facer con mamá? Pois mira, falei con Rocío. Pode ir a sudar 4 veces na semana, máis das que vai a casa de mamá. Non. Ti non sabes que complicadísima que a miña vida neste índole. A túa vida sempre complicadísima, Xalo. Dicía que era custodia compartida. Di que non me quere privar do gaímo dos meus fillos. Debelos me dar cada día. Veña xa. O que quere unha semana libre cada dúas, para sair de festa cas súas amigas. Que xa viron por Concheiro. Que hai que estar desesperados para sair por Concheiro.
Por normalmente es unha residencia. Merda, Salo, pois me enferma. Será porque non a metemos, non? Ti non sabes o dinheiro que custan? Non, eu sei o que custa criar 2 fillos, pagar o cuartucho no que vivo e seguir pagando o ático duplex o que quedou a miña ex, que esa é outra, e non me tires da lingua. Pois eu non podo afrontar ese gasto soa. Imos ver, non vas gañar un diñeiral con iso da conspiración? Salo, xa está a pasar. Espera un momento, déjame chamar. Hola, bombón. Hay un pequeño cambio detrás. Estoy los menos. Voy a comprar pizzas y mucha casa de unas tres. Sí, menos marchan a dormir cervillo. Non lo sei, votolles 2000 a 90. Agora, de verdade. Pero sei un pouquinho. Veña, pero chamo, un bico. É Noela, Quen é Noela? Lobisome. unha rapaza que coñecí. Pois sí que apuraches, non? Que queres? Algúns somos quen de refacer as nosas vidas, de superar as separacións. Iso é un golpe baixo. Ti que te coñeces? Non a coñezo. Sí, tamén é actriz. Como todas. Di que che coñeceu nun curso ou nun obradoiro deses que facedes. Non me soa. Noela Castro. Noela! Noeliña! A miña alumna! Pero se te 18 anos! Deza non, que celebramos o seu aniversario o mes pasado. Iso é outra cousa, só lle sacas 23 anos. Es un porco. Non son un porco. Son un corentón moi interesante. tipo Zidane, pero con pelo. As mulleres ven cosas en mí. Outra cosa é que ti non mesas nada. Sí, o beso, es un chollo. Dos menos que criar, unhas mulleres que chegou ao sangue, e unha nai maior que vas a preocupar daqui por diante. Aquí hai algo que non me cadra. A ti nunca te saía nada como actriz. E agora que mamá che precisa, vaste de xira. Salo, estou me empezar a incomodar, pero moito. Leva contigo. Que? Non, tío, en serio, vai ir fenomenal. Vaiche boa. Non, ela paga as súas viaxes, os seus hotéis, as súas comidas, todo. Ti sabes a Leticia que lle vai a dar descubrir que a súa filla está traballando por fin en Ríos no escenario? Ainda se vai por boa e todo. Salo, estou me empezar a incomodar, pero moito. Isto é unha figura institucional, a nai de artista. Vai encantar coñecer os actores, directores... Xa está ben, home, dende que morreu papá e dende moito antes, a que se ocupou de mamá fun eu. Por que podes? Pois xa non, e tamén é a tua nai, Leria. Pero ti sempre puxes a nena dos seus ollos. Ben está, mamá foi unha gata toda a vida. Que? Estás agora móvil. Mamá? Como que marchaches? Marchou? Como que marchou? Non estaba aquí. Mamá, escoita, dime onde estás. Que se vai á praia. Pone máis libres. Poñan máis libres, estou aquí con Salo. Hola, niño, esto, Mamá, que estás a facer? que marcho a praia. Colles o coche? Non estou tan sola, vou en taxi. En taxi! Pero ti sabes o que pode custar iso? Que estarías un prezo? Non vos preocupedes, saquei todo o que tiña, levo comigo. Non digas iso dentro do taxista. Non vos preocupedes, non é tanto dinheiro. Por onde vas? Por redondear parece. Sí, Pero cando marchaches? Logo din que non están retallando en sanidade. Foxe vos unha señora de 80 anos e non vos dades nin conta. a focar, fillos, que non pasa nada. Pero por que marchaches, mamá? Pois, porque non quero ser unha carga para mí. Ti non eres unha carga, mamá, non digas iso. Mamá, por favor. Escoitade, non vos incomodedes, pero voume porque quero pasarla soa e tranquila. E porque non podo con vos, con os fillos. Que dis, mamá? Non sei, creo que puse mal, pero non podo contigo, Salo, fillo. Non te aturo. Prefiro estar só a aturar. Es un inmaduro, un egoísta, por non parar os teus fillos que son innaturales. Si, Salo, me aprenda. Sinto que os teus fillos son uns malcriados caprichosos. E ti, filla, estás aí? Sí, mamá está aquí, dille. Eu sei que non o faz mal, pero non sabes o que é estar
Mamá? Colgou. Pois vaya. Manda, Jorge. Sabes o que che digo? Gustaríame facer o que acaba de facer mamá. Dile esos cantos así, de súpeto. O que penso deles. A meu xefe, a dos compañeros de traballo, a miña ex. De coller todo o que teño e discar. Esquecerme de todo e de todo. Incluída a Noeliña? Incluída na miña. Pois eu tamén. Non sei moi ben quen me ia botar a faltar, pero íame. Así non tería que demostrar nada a ninguén. Igual tócanos esperar a ser un pouco máis maiores. Si non, acaba intentando. E a que todo nos importe, unha merda. Oes, saímos de aquí e imos tomar algo. Viríame moi ben unha sobredose de cervezas. Non, e a mí tamén. Pero os veros... Se eu non intre, teño ensayo. Pero de verdade imos ter que esperar a ter 80 anos para tomar unha simple cerveza xuntos? Veña, imos. Imos. Acabo de abrir una cervecería muy boa por aquí. Un pouco cara, eso sí, pero más, que celebrar iso da presentación. Que cara tes? A teoría de Chipola ten unha debilidade. É unha teoría individualista. Na súa opinión, é xenética e inevitable. Cita as súas palabras. Un é estúpido do mesmo xeito que outro ten o cabelo loiro. Un pertence ao grupo dos estúpidos como outro pertence ao grupo sanguíneo. En definitiva, un nace estúpido por designio inescrutable e irreprochable da divina providencia. Sen dúbida ninguna, hai moita verdade nesta opinión, pero eu non estou moi de acordo con ela. Baseándome nas miñas propias observacións, estou en condicións de afirmar que non só hai individuos estúpidos, tamén hai relacións estúpidas. O caso máis frecuente e quizáis o máis simple é o que imos exemplificado neses dous irmáns. A relación entre un malvado e un incauta. Ela sempre perde, el sempre gaña. Propiamente, ningún dos dous é estúpido, pero esa relación é unha atrapallada. De xeito que, co tempo e a forza de cultivara, os dous acabarán converténdose en estúpidos. Por iso propoño vos hoxe unha teoría extendida da estupidez humana ou das relacións estúpidas, cuxo enunciado é o seguinte: seres humanos inicialmente incautos, inteligentes ou malvados poderán converterse en estúpidos ao se ver atrapados en relacións estúpidas. Adiante, veña por aquí. Pasemos a esta sala na que estaremos máis tranquilos. Por favor, sente. Non, sente vostede. Eu non sento se vostede non primeiro. Que non, que xa me dixo o médico que é mellor que estea de pé para que isto se poña no sitio. Faga o favor, please. Que educado. Veña, pois sí. Sinto, pero non teño boas novas que lle dar, señora André. Presinto cousa mala. Xa sabe que o seu fillo tivo un accidente. Yes, I know. Está fora de perigo, pero rompeu varias costelas, o lomo por 3 sitios, 5 dedos da man dereita, os dentes e o pulso, ou sexa, todo. Oh, my God. Pero xa lle digo que está fora de perigo. Despois levo para que o vexa. Thanks. Quere un vaso de auga? No, thanks. Beba un pouco, que te vai ir moi ben. Eu, mentres tanto, vou comer unha cousinha. Verá, non teño boas novas que lle dar. Sobre o accidente, teño que contar algunhas cousas sobre as circunstancias do accidente. Circunstancias? Si, o seu fillo caeu tentando saltar a piscina do hotel dende o balcón do 7º piso. No. E é o que se coñece como balcón. Temos moitos casos por aquí. I can't believe it. Moitos rapaces mátanse e quedan esmagados, pero o seu fillo está vivo. Tivo sorte. Sorte?
o meu fillo parvo do cu. Eu sabía, el facía gran parvada, pero tan parvo. Non se alborice, home, e non beba máis auga. Mellor el morto como the others. Como morto, por Deus? Seguro ningún amigo tirou, soamente él, e bébelo como as cubas. Bébedo, sí, e drogado. Teno todo aquí. Oh, non máis circunstancias. Ben, e que ademais ten vostede que pagar unha chea de multas. What? Multa? Multa, mani, pagar. Oh, no, thanks. Sí, mani, pagar. Teño aquí ata 17 denuncias contra o seu fillo. O hotel demandou por danos do mobiliario. Sei que quixo facer unha cubeta na habitación e utilizou algúns dos mobles. O Concello denunciou por vandalismo. Aquí hai outra dunha discoteca por exhibicionismo, dunha tenda por roubo, e aquí... Vaya, isto é moi serio, señor Andrew. Intento de violación. Oh, non, o meu fillo fixo iso. Iso parece. E iso non é cárcere aquí. Claro, podería acarrexar pena de cárcel. Great! Pois de cabeza o calabuzo. Calabozo. Pero o seu fillo non vai ao cárcel. É menor de idade. Outra cousa sería que tivese 18 anos. Se meu fillo, 18 anos, iría ao cárcere. Sí, entón sí. Pero el cumple 18 en 3 days. El aquí, por aniversario, feliz. Xa, pero as datas son as datas. Oh. Eu teño idea. Sit down, please. Vostede xira a cabeza. Eu cambio data de denuncia 3 days. Meu fillo cárcere. Eu poño 200 euros baixo da manga. Iso ven aquí, non? Estáme vostede tomando pelo, señor Andrew, ou é a súa retranca británica? 300, no more. Que vai ao cárcel de cabeza. Vostede, e só vostede como responsable legal, debe facer fronte a todos os cargos. Min non pago nada. Pague vendendo real no negro dos mercados. Vale, pois xa lle embargarán a conta. O importante agora é que me asine estes outros papéis. Que cousa isto é? O consentimento para o traslado. What? Levamos a seu fillo a casa, señor Andrew. Oh, no. Eu prefiro el que daqui. Coito que non entendo. O Estado español non pode facerse cargo da hospitalización do seu fillo. E se digo non? Mire, o seu fillo ten para 3 meses de hospital como pouco. Non ofrecemos esa cobertura aos non europeos. E lembrolle que despois do Brexit... Eu votei non Brexit. Ah, pero saiu que sí. Así que agás que queira vostede pagar os gastos médicos polo privado... Very typical Spanish. Vos, sangría turista, para sacar todo o seu diñeiro. Non, de turista nada. Agora mesmo o seu fillo é máis ben un inmigrante ilegal. E se vostede non asina, expatriámolo e adeus moi boas. Non o podo creer. Non quere facerse cargo do seu fillo. Sangue do seu sangue. Eu non coñezo este fillo. Todo o día internet e ratatata matando Bin Laden en PlayStation. Algo terá que ver a educación que lle deron os seus pais. Of course, a nai é española. Nai española? De Calatrava de la Calzada. E onde está? En Ciudad Real, non? Que onde está a nai? Oh, far away, around the world, en Australia. Coido. Pero, se o meu fillo nai española, el pode pedir nacionalidade. Ui, a nacionalidade. Ese é un trámite longuísimo. Esquézao. Pero o meu fillo é perfecto para este país. Non sabe facer nada. He's
a very typical stupid Spanish man. Pode chegar a presidente. Perdoe, pero en Galicia e en España tamén hai xente moi honrada e moi traballadora. As eleccións autonómicas e xerais, escribe Chipola, son un instrumento de gran eficacia para asegurar o mantemento estable da fracción de estúpidos entre os poderosos. Compre lembrar que sempre hai unha porcentaxe de persoas que votan que son estúpidas. E as eleccións brindan a magnífica ocasión de perxudicar a todos os demais, sen obter ningún beneficio a cambio da súa acción. Contra a estupidez, ata os deuses loitan en van, dicía Goethe. E Voltaire, tan próximo ás ideas de Chipola, aseguraba: a estupidez é unha enfermidade extraordinaria. Non é o enfermo que sofre por ela, senón os demais. Na miña opinión, a verdadeira chega do profesor Chipola foi chegar ata o fondo mesmo a estupidez, ata o límite, se se pode dicir así, da insensatez do xénero humano, co descubrimento da superestupidez. Porque así como podemos imaginar o superhome, do mesmo xeito podemos imaginar o superestúpido. Acabamos de ver as consecuencias letais da superestupidez. A superestupidez dese pillo que se tira dun balcón sen comelo nin bebelo. Bueno, neste caso máis por bebelo que comelo. E a perplexidade dun pai que atrapado nesa relación estúpida tardará moi pouco en ser un estúpido máis. Se que non comezou a selo xa. Lembremos que se o estúpido era aquel que non gañaba ou perdía algo facendo perder os demais, o superestúpido era aquel que coa súa acción perde. Perde ata perdelo todo. O problema máis grave dos estúpidos, e máis aínda se se camiñan cara a condición de superestúpidos, é que é impredecible. Sabemos que o comportamento dun ser inteligente ou dun malvado servese por unha lógica económica. Pódese anticipar e prever, e dende logo que se pode explicar racionalmente. Pero comportamentos estúpidos e superestúpidos é esencialmente impredecible, irracional e letal. Moitas gracias.